Gracias, presidenta. Pues volta a mostrar que debater una iniciativa sobre las condiciones de explotación en las que sobreviven los trabajadores, las trabajadoras de Movistar Telefónica, de sus contratas. Y obviamente pusimos a apoyar esta iniciativa y agardamos tenía mayor suerte que las anteriores que ya se debatieron en esta Cámara. No pasado pleno, o 6 de mayo, o Partido Popular impedía con sus votos que se aprobase una iniciativa de Alternativa Galega de Esquerda que solicitaba se replantexasen ou se respetasen unhas mínimas condicións laborais para as plantillas desas subcontratas. Sucedía, pois, tamén o mesmo fai dúas semanas na Comisión Quinta cando debatíamos sobre o telemarketing, tamén en folga e neste caso pois, referido á empresa Atento. Preguntábamos dende AGE que pensaba facer a Xunta sobre a precariedade destas persoas que traballan nunha contrata que reduciu xa un 60% da súa plantilla o tempo que o traballo obviamente non só non diminuiu, sino que aumentou un 40%. E agora permítese despedir 17 traballadores e traballadoras, máis xa non porque non teñan traballo, non porque perderan o contrato, que non é certo, senón porque decidiron desplazar a Tánger ou a Valencia esa carga de traballo. Nunha empresa xa multada pola Inspección de Traballo e que no pasado ano perdeu xa ante a Audiencia Nacional o ERE plantexado por vulnerar precisamente as liberdades sindicais, con condicións de escravismo que prácticamente deixan a plantillas en dereitos cunha disponibilidade de 365 días o ano ás 24 horas. E que a Xunta dixo, pois parece ser ten abertas dúas actas de infracción grave e ante iso a Xunta de Galicia diz que sostén que non pode facer absolutamente nada, pero, mentres tanto, o tempo sostén tamén os contratos con Telefónica na Administración e, mentres tanto, teñen que ser, segundo a Xunta de Galicia, os traballadores e traballadoras explotados os que vayan denunciar a súa situación, cando sabemos que eso en moitas ocasións é prácticamente irreal porque dependen deses salarios para poder comer. Semella, polo tanto, que se inhiben das súas competencias. Sucede igual, como dicía o inicio, coas contratas de instalación e mantemento que van precisamente, como se dixo aquí, camiño dos 2 meses de folgas, con persoas que gañan, que cobran 800 euros traballando 6 días a semana, con sortes e non 7, e 12 horas diarias, e que, como dixo a voceira do BNG, teñen, ademais, que pagarse do seu propio peto o desplazamento, o vehículo, o combustible e as dietas, alimentación, prácticamente nun rexime de escravitude no que traballan pouco máis que polo xornal. E que traballan para unha empresa que, a traverso das súas contratas, esta empresa telefónica, por certo, privatizada no ano 94, tivo en 2014 uns beneficios de máis de 4.000 millóns de euros. Unha empresa que, mentre os traballadores eran explotados e morrían, xa morren por todo o Estado en accidentes laborais, tiña beneficios. Onte falecía o último en Vizcaya e, mentre tanto, pues, esta empresa ten un crecemento dun 12,6% nos seus ingresos no primeiro trimestre de 2015. E iso é terrorismo patronal. Non pode, non debe a Xunta de Galicia permanecer impasible e mirar cara a outro lado ante esta situación por moito que diga que ela non é a empresa. Teñen competencias en inspección, teñen competencias para facer cumplir as condicións dignas de emprego e a legislación en materia laboral. Teñen responsabilidade tamén o partido que sostén o goberno sobre a súa legislación, nomeadamente a súa contrarreforma laboral, que facilita situacións como esta que estamos a vivir. Saben perfectamente que os contratos, o que son os contratos dos falsos autónomos, saben perfectamente as horas e as condicións nas que traballan estas persoas e a que aquí estamos a relatar, saben que houve actividades para cubrir traballo de persoas